Boas. Que pasáis a comer sin min? Anda, dame. Pero non pocha, non me comía mami. Onde estaba? Nada, que están ali xogando un futbolín en rotondo. Olha, por medio hora para jugar un futbolín, carallo. É que estaba interesante. Boa, tanta cousa. Esta merda foi na aberta, macho. Sí, a chupar, se queres tamén. Eso é que teñen vos a vos. Estamos en agosto e parece que foi onte cando pudo a cousa. Iso é verdad, o tempo voa, Agora cada vez polo seu camiño. Non debes deixar o móvil e falar. Perdón. Sinceramente. Paulo, eu ainda aquí, pero xa sei que nada vai ser igual sen vos. Xa, é raro pensar que non volvemos a estar aquí sen máis un parque que mando puto. E tamén deberíamos facer algo para recordalo. O que, un vídeo, unha pachanga, unha partida ao póker. Non, nada disso. Tal vez nos meses non podemos contar o que estamos facendo e quedar todos xuntos. Alejandra ten razón, o importante non é o que faz, senón con que estás. Mira, ali ven alguén. Isto parece. Non me parece, cambiou moito. Boa xantiña. Mas, Alguén? Agora son Sam. Como Sam? Que queres decir? Veredes, este ano pasei moito tempo comigo mesmo. E decateime de que non son Alejandra, e nunca o foi. En realidade son Sam, un rapaz trans. pois véxote ben, moito máis ti. Xa notaba que algo había. Grazas, no. Entón, sempre te sentiches así? Sí, hasta non sabía como dicilo. Por medo a todo, a vos. Pero agora xa teño claro quen son. Vale, é moita info de golpe. Pero se pensas ben, nos alegramos. Claro, seguimos sendo colegas. Ainda que me coste un pouco entendelo, así seguimos. Iso é importante, que estedes aquí. Agora son eu a única rapaza do grupo, Pois haberá que tratarte como a raíña. Ofrecer un casting en busca de novas rapazas, en el que contigo estamos ben servidos. O importante é que esteamos todos os que temos que estar. Sodes os mellores, en serio. Tiven tanto medo de perdervos. É que non cambiou importante, Sam. Ti segue sendo ti, só que fora máis libre. É moito máis guapo, iso hai que decirlo. Agustín. Ás veces pensamos que cambiar é perder, pero en realidade é atoparse. Os que máis queres quedanse contigo. Non todas as historias son iguais, pero todas merecen ser contadas con respecto. Esta é unha delas. Teño o corazón que como